Boa tarde a todas e a todos. Bunacio tuturor do Beber Dan na Fisici. Boa tarde a vocês. Good afternoon. Dacha, xiao, hao. Bonjour a tous. Ciao, boi, chiu, moi, novi. Salam aleikum. Buenas tardes a todos e a todas. Benvidos e benvidas ao acto de graduación da promoción 2026 do IES Río Cabe. Este saludo en distintas linguas non é unha simple anécdota. É o reflexo do que somos como centro. Unha comunidade diversa, aberta, plural e orgullosa de que cada persoa aporte a súa historia, a súa cultura e a súa maneira de entender o mundo. Neste momento, no centro somos 22 nacionalidades. En primeiro lugar, quero expresar en nome de toda a comunidade educativa o noso agradecemento a Fátima Donado por aceptar ser a madriña desta promoción. Ao Concello de Monforte pola cesión deste espazo e pola colaboración co noso centro. A Jorge e David, responsables de multiusos, e a Carlos, técnico de cultura, pola súa axuda. O profesorado e persoal non docente, polo seu traballo diario, moitas veces silencioso, pero imprescindible. As familias, por acompañar as persoas graduadas nesta travesía educativa e vital. E tamén a todas as persoas que colaborastes na organización deste acto. Os compañeiros e compañeiras Xurxo, Ana, Silvia, Diego e Susana por colaborar na organización do evento. A Fe Tellado pola edición do vídeo. A Noelia Besteiro e Pilar López pola colaboración co discurso do alumnado. A Iria, Carmen, Roberto e Marcos polo traballo feito para organizar a graduación. O profesor Xurxo e as alumnas Dianis pola actuación musical e a África e Verónica por gravar o vídeo. O alumnado que realizará os discursos. Gael, Lucía, Diego, Dumi, Nadia, Alessandra Novak de Diurno, Uxía e Marcos na ensinanza secundaria para persoas adultas e a Eugenia no bacharelato nocturno. A Black Pro pola montaxe deste acto e dun xeito especial este ano a Alberto Espín. E sobre todo, grazas a vos, alumnas e alumnos, porque hoxe sodes os verdadeiros protagonistas. Hoxe non é un día calquera no calendario do instituto. Hoxe eses días nos que un centro educativo toma conciencia do sentido do seu traballo. O día no que a rutina das aulas, dos exames, dos corredores e das reunións deixa paso a algo tamén moi importante. Comprobar que detrás de cada esforzo había un futuro construíndose pouco a pouco. Mirando este auditorio, vexo moito máis que estudiantes. Vexo persoas que cambiaron e medraron durante estes anos. Vexo historias de superación. Vexo medos vencidos. E vexo algo que nos emociona especialmente, a riqueza da diversidade. Porque hoxe graduamos alumnado de bacharelato de diurno e nocturno, da ensinanza secundaria para persoas adultas e do ciclo de técnico deportivo en fútbol. Camiños distintos, realidades distintas, idades distintas, pero unidos todos por algo fundamental. Todos formades parte da identidade do IES Río Cabe. Vivimos nun mundo dominado pola innovación e o cambio. É certo, pero permitidme dicirvos algo importante. A innovación máis valiosa non é tecnolóxica, é humana. Innovar non consiste só en ter pantallas nas aulas ou novas aplicacións, que tamén. Innovar é ser capaces de mirar a cada persoa como única, e entender que non todos aprendemos igual, nin ao mesmo ritmo, nin nas mesmas circunstancias. Por iso defendemos a inclusión e a individualización como principios fundamentais do noso centro.
A inclusión non é unha palabra bonita para un proxecto educativo. É un compromiso real. É abrir oportunidades a quen traballa durante o día e estudia pola noite. É acompañar a quen retomou os estudos despois de anos afastado das aulas. É comprender que o talento pode expresarse nun exame, nun balón, nun traballo, nun escenario, nun cadro ou nunha conversa. Nunca quixemos que foses números nun expediente, porque detrás de cada cualificación hai unha persoa, unha familia, unha mochila emocional e unha historia propia. E precisamente por iso, o que celebramos hoxe non é só un título académico. Celebramos a vosa capacidade de adaptarvos ás dificultades para seguir adiante e para non rendervos cando a vida se pon difícil. Vivimos nun tempo no que moitas veces se vende a idea do éxito rápido e sen esforzo, pero vos xa sabedes que eso non existe. O éxito verdadeiro construíse pouco a pouco, con disciplina, con constancia e con resiliencia. O alumnado de bacharelato nocturno e de ensinanza secundaria para persoas adultas, quero dicirvos algo moi importante e moi claro. Sodes un exemplo para toda a comunidade educativa. Moitos de vós chegades aquí despois dunha longa xornada laboral, con cansanzo, con responsabilidades e dificultades, que ás veces, os demais, nin sequera imaginamos. E aínda así, seguistes. E iso ten un valor inmenso. O alumnado dos ciclos deportivos de técnico deportivo en fútbol. Quero lembrarvos que o deporte ensina leccións que serven para toda a vida. Ensina que o talento sen esforzo non chega, que caer forma parte do camiño, que ningún equipo funciona cando o ego está por riba do colectivo, e que o vosso traballo nos terreos de xogos vai marcar moitos camiños. E o alumnado de bacharelato de diurno, gustaríame dicirvos que representades a enerxía en estado puro, a curiosidade e as ganas de transformar o mundo. Non perdades nunca esa forza. A partir de agora, a sociedade pedirávos moitas cousas. Preparación, responsabilidade, honestidade e compromiso. Pero eu quero pedirvos especialmente unha, que non renunciedes nunca a mellorar o mundo no que vivides. Se algo non vos gusta, implicádevos. Se vedes unha injusticia, non miredes para outro lado. Se credes nunha idea, defendedea con respeto, pero con valentía. Hai algo máis importante aínda que os coñecementos, e son as habilidades humanas. Porque na vida non chega con saber moito. Hai que saber convivir. Hai que saber compartir e saber decidir. Precisaredes empatía para entender aos demais. Precisaredes espírito crítico para non deixarvos manipular. Precisaredes capacidade de diálogo para convivir nun mundo cada vez máis polarizado. A democracia non se defende só votando cada 4 anos. A democracia constrúese todos os días, respetando a palabra do outro, aceptando a discrepancia e aceptando que a liberdade propia nunca pode destruir a dignidade allea. Sede persoas críticas, pero tamén persoas decentes. Sede ambiciosos, pero sen perder a humanidade. E non permitades nunca que outros pensen por vós. Quixéramos facer 3 agradecementos especiais. En primeiro lugar, ás familias. Porque detrás de cada alumno e cada alumna hai sempre alguén sostendo, animando, preocupándose e acompañando nos días bos e nos non tan bos. En segundo lugar, ao profesorado. Grazas pola vosa dedicación. Educar é moito máis que impartir contidos. É acompañar procesos vitais. É detectar silencios. É levantar ánimos. É creer nun alumno ou nunha alumna, incluso cando el deixou de creer nel.
En terceiro lugar, o alumnado. Grazas por acompañarnos neste camiño de mellora constante que supuxo a vosa experiencia compartida entre vós e o centro. Queridos alumnos e alumnas, hoxe pechades unha etapa importante nas vosas vidas, pero non deixedes nunca de aprender. O mundo cambia demasiado rápido para quen decide quedarse quieto. Viaxade, vivide, gozade e voltade a producir a vosa comarca. Traballade o corpo, a mente e as emocións. Marchade orgullosos do voso instituto, igual que nós estamos orgullosos de vos. E, por suposto, non deixedes de voltar ao Río Caben. Pensade que sempre estaremos atentos e atentas ao que esteades a facer. E lembrade sempre que sodes parte da familia riocabense. Levade convosco a idea de que a inclusión nos fai máis fortes, que o respeto nos fai máis humanos, e que o esforzo segue sendo o único camiño verdadeiro cara á liberdade persoal. Parabéns, graduados e graduadas. O mellor da vosa vida ainda está por escribir. Moita sorte na nova vida que comenzades de parte de toda a comunidade educativa do IE Río Caben. Muchas gracias, Malekun Salam, merci beaucoup, Bamul Chumes Fuerte Mulk, Kanon Ban Salnieu, thank you very much, Yeta Ixela, muito obrigado, moitas grazas.